Vamos crear unha imaxe para Instagram utilizando Canva. Comezamos por corrixir o noso texto. Se está nunha lingua estranxeira, podemos facer unha tradución para comprobar que o significado é correcto. Iniciamos Canva. Podemos inscribirnos coa conta de Google. Clicamos no botón azul de arriba na dereita e escollemos Post para Instagram. Podemos partir dun cadrado branco e ir inserindo imaxes, textos e outros elementos da barra vertical esquerda. Tamén podemos usar un modelo predefinido dos moitos que ofrece Canva. O problema é que varios deses modelos só se poden usar se temos conta premium, é dicir, de pago. Outros pódense usar pero presentan unha marca de auga que xeralmente estraga o resultado final. Unha vez escollido o modelo, só resta inserir o texto, mudar o tipo de letra, tamaño, cor, posición, etc. Lembrade que sempre se poden inserir outros elementos da barra vertical da esquerda, adornos, frechas, gráficos, iconas, imaxes cargadas por nós, etc. Para finalizar, clicamos no botón Compartir de arriba na dereita e descargamos en formato PNG. Xa temos a nosa imaxe no disco duro lista para publicar en Instagram.